Entón, no que ten que ver coa ría de Pontevedra, imos intensificar o traballo alrededor de 5 cuestións. A primeira é o saneamento, todo o que ten que ver coa calidade das augas, como sabemos é moi deficiente na ría de Pontevedra, sobre todo no interior da ría, e temos aí a espada de Damocles, a ameaza dunha sanción da Unión Europea por unha sentenza que hai do Tribunal de Xustiza da Unión Europea pola mala calidade das augas dunha ría que foi declarada zona sensible por parte da Unión Europea, por tanto, require uns cuidados especiais tanto dos vertidos industriais como dos urbanos. Entón, queremos deixar clara a nosa oposición frontal á ampliación da depuradora dos Praceres. Estamos de acordo na mellora que se está tramitando agora desta instalación, porque está obsoleta e podemos decir que non funciona correctamente, pero opoñémonos a esa proposta de ampliación porque non estamos dispostos a que Praceres sexa unha especie de funil por onde ten que pasar a merda de 4 concellos, ou máis de 4 concellos, se contamos tamén parte de Ponte Caldelas que verte tamén cara ao Lérez. E pensamos que pode haber outras alternativas que pasan por construir máis depuradoras de tamaño máis pequeno noutros destes concellos. Hai que ter en conta unha comparación escandalosa que na ría de Pontevedra hai 3 depuradoras, na de Vigo hai 11 e na de Arousa hai, perdón, na de Vigo hai 9 e na de Arousa, unha ría moi grande, hai 11. Prácticamente todos os concellos destas rías teñen depuradoras, o Tomallor mesmo ten 2. E aquí hai unha situación absolutamente anómala que hai 3 depuradoras para toda a ría. O segundo tema é o que ten que ver coa dragase da Canle e da desembocadura do Lérez, que é outro clásico destes que nunca se acaba de resolver. É un proxecto, como sabemos, que se está tramitando desde o ano 2011. No 2017 fixose unha exposición pública do anteproxecto da avaliación ambiental e da sensación de que o Partido Popular e a Xunta de Galiza, de Portos de Galiza, están liando o palangre e que están buscando excusas para non facer esta obra. En este sentido, temos que decir que hai un acordo parlamentario recente de xuño deste ano que lle pide á Xunta de Galiza que busque unha solución alternativa a eses depósitos na ría da Arousa, en Sálvora, e para o BNG a solución pasaría por 2 tratamentos diferenciados, tendo en conta que temos, por un lado, áridos, fundamentalmente areosos, non? E lamas, ou lodos, propiamente ditos. Nos entendemos que, tal como estaba contemplado no proxecto, unha parte pódense utilizar para regenerar eses bancos marisqueiros, non? Que son materiais, podemos decir, inocuos, e hai outros que son, fundamentalmente, as lamas, non? Por exemplo, do Club Naval ou das Corbaceiras e de outras zonas, que se teñen que levar para a terra e tratar en plantas que hai de tratamento de lodos, de conserveiras de operadoras ou como estes, e que se ten que facer en terra. A Xunta de Galiza parece que desbota esta posibilidade porque di que é máis costosa, efectivamente, é máis costosa para que gastar os cartos, pero di que hai un problema, dixo a conselleira, que teñen que pasar 4.000 camións polo centro de Pontevedra. Se os queren pasar pola peregrina, pero non teñen que pasar. Bueno, onte a directora de Aguas de Galicia dixo que eran 11.000 camións, non? Os que teñen que pasar. É un despropósito, pódese facer, non ten que pasar polo centro de Pontevedra, é unha solución viable que nos propoñemos. A terceira cuestión que ten que ver coa ría, lóxicamente, é ENCE. Aquí hai 2 planos, un ten que ver co ámbito estatal, e para iso necesitamos ter presenza en Madrid e voz propia e poder negociar esa senda galega en Madrid, e para iso vai haber unhas eleccións próximamente, onde esperemos que estea aí Carme da Silva, ninguén mellor que ela para defender esta cuestión en Madrid, a renovación da prórroga, por tanto, a saída de ENCE da ría de Pontevedra. E hai outro tema máis concreto que a queima de aceites industriais en ENCE, sobre o que tramitamos iniciativas parlamentarias en forma de preguntas ao Goberno e tamén proposición de lei que se van tratar en comisión neste mes de outubro, e onde lle preguntamos concretamente á Xunta se considera que esta queima de aceites industriais vulnera a autorización ambiental concedida, porque non permite este tipo de queimas, e tamén sobre as estacións de medición
das emisións de Campelo e Zambolongo que, segundo a propia Xunta, non serven para medir esas emisións. O cuarto tema que ten que ver coa ría é sobre as concesións de costas e concretamente o ENIR, as concesións que están no ENIR da Xunqueira de Alba. Aquí estamos diante dunha situación absolutamente escandalosa na que hai varias administracións que están actuando como ocupas de terreos de dominio público, concretamente de 171.000 metros cuadrados de terreos de dominio público. A Deputación, que xa dixo que está facendo un estudo e ten un plan e pediu unha prórroga desa concesión para trasladarse ao polígono de Barro, está a Xunta de Galiza, a través da Xencia de Infraestructuras e tamén da Consellería de Medio Ambiente, e tamén o Ministerio do Medio Ambiente, a través da Dirección Xeral de Costas e tamén do Parque Móvil do Estado, que está ocupando aí tamén tráfico, por menos 3 parcelas. Mal exemplo dan as administracións, moi mal exemplo, cando, ademais, departamentos de medio ambiente están facendo este uso totalmente inadecuado de espazos públicos, de dominio público, e que, ademais, que forman parte do ENIR. E isto é extraordinariamente grave. Esta zona que está ocupada por estas instalacións forma parte do espazo natural de interese local que foi aprobado pola Xunta no ano 2012 a proposta do Concello de Pontevedra. E nós exiximos a Xunta e o Goberno do Estado que inicien os trámites para trasladar esas instalacións a outro emplazamento, porque non hai ninguna razón que xustifique a súa ubicación aí onde está. E un último tema é o da Illa de Tambo, que ainda que podemos decir que é unha competencia de ámbito estatal, pois imos tamén presentar iniciativas para que a Xunta de Galiza promova e negocie co Goberno do Estado a súa transferencia ou ben a Xunta ou ben ao Concello de Poio. A Xunta se considera que pode formar parte do Parque das Illas Atlánticas ou senón o Concello de Poio. O que non podemos consentir é a situación de abandono e absoluto deterioro que se está producindo deste espazo que ten interés do punto de vista ambiental, cultural, histórico, etc.